Teño que decirles que isto foi organizado por don Juan González Rodríguez, presidente da agrupación musical Os do Fuelle, e por don Francisco Nova Rodríguez, presidente de Sete Estrelo, Asociación de Amigos do Castelo de Maceda, e presidente de honor da agrupación musical Os do Fuelle. Damos as gracias a estes organizadores que en comandiza do señor Bispo foron que de argallar para nós este encontro tan espléndido xa tarde. Diríalles que a Catedral de Ourense, como saben vostedes, está sempre aberta a todo aquilo que sea cultura, a todo aquilo que sea historia, a todo aquilo que sea arte, a todo aquilo que sea religiosidade, por suposto. Colaboramos sempre de moi boa gana ca aquel Alfonso de Vigo da cidade e con todos aqueles que queren facerse presente tamén entre nós. Benvidos todos e conten a nosa colaboración agora e sempre, vamos. Quixera dicirles que sentímonos moi agasallados na catedral ao ver que vostedes saben estar no sitio e respetan a que dá gusto. Eu viña da misa do Santo Cristo e cuidei que non había aquí ninguén, estaban todos caladiños esperando a celebración do concerto e a ver como se desenrolaba todo isto o mellor posible. Teño que dicirles tamén que, por favor, non se esquezan dos móviles, dos portátiles, porque ás veces fan malas xogadas. Cando cuidamos que están desconectados, pois unha chamada, obvio se algún amigo noso que nos chama para provocar. Teñámoslo en conta, porque é unha cousa moi boa que nos cura en saúde a todos. Quixera dicirles que o gallá todos os veciños que temos aquí de Maceda veñan máis veces que as súas autoridades ao fronte, porque están na súa casa. O señor Bispo sempre nos dice, a catedral é a iglesia do Obispo, a súa sede, e a iglesia de todos os ourensanos, do norte, do sur, do este, do oeste. Por tanto, síntanse gusto, e eu xa inmediatamente paso a palabra a don Francisco, que ten moito máis que explicarnos e dicirnos deste concerto. Gracias. Buenas tardes, buenas noches a todos. Muchas gracias por estar aquí en este acto que yo entiendo que es de los solidarios, de los que hacen un país, de los que hacen sociedad. Muchas gracias a las autoridades civiles y eclesiásticas por acompañarnos. Verdaderamente creí que a lo mejor me iba a decepcionar un poco porque no sabíamos qué podía ocurrir con este evento. La verdad que me voy de aquí con la idea de empezar otra cosa, porque es un placer ver aquí a tanta gente y gente representativa de todos los sectores. Por lo tanto, ya como primera palabra, muchas gracias a todos por estar aquí. Buenas tardes a todos y a todas. En primer lugar, en nome da Asociación Sete Estrelo e da agrupación musical Os do Fuelle, quero dar a benvida e agradecer por a súa presenza ás autoridades, á organización e a todas as persoas que tuveron tamén de chegar hasta aquí. Quero agradecer tamén ao deán da Catedral de Ourense, José Pérez Domínguez, por poder disfrutar de un fermoso escenario para un concerto que organizamos con todo cariño desde Maceda a todo Ourense. Especial reconocimiento merecen os directores, músicos, participantes dos coros e familias que hoxe nos visitan desde Santiago de Compostela, porque sabemos do esforzo e xenerosidade que nos brindan. Son os integrantes das siguientes agrupacións: Escalonía da Catedral de Santiago. Foi fundada no ano 2008 por iniciativa do Cabildo. Na actualidade, este coro está formado por un total de 40 nenos e nenas de idades comprendidas entre os 9 e os 17 anos. A escolanía está dirixida por Solís Vázquez. A orquesta Brigado
proxecto de dinamización e formación musical, composta por estudiantes de música e por outros que o foron no seu día e que agora siguen vinculados ao apasionante mundo da música. Está formada por violíns, violonchelos, pianos, acordeóns, percusión. Dirixe Mateo Iglesias desde a súa fundación. O xerme do coro musical En mis manos está nas clases de lingua de signos das parroquias de Cacheiras, Teo, de Milladoiro, Ames, fundada no ano 2015. Está formada por persoas xordas e ointes que transmiten a música a través da lingua de signos española. Este proxecto de integración quere facer partícipe ás persoas xordas e que sea esa barreira que impida disfrutar da música, tanto aos que a transmiten como aos que a reciben. Actualmente conta con 15 componentes, sendo o primeiro e único coro de Galicia con estas características. Na Catedral de Ourense, a música está representada na propia arquitectura, como podemos ver nas xoias escultóricas do Pórtico do Paraíso, moi similar en dimensión estética ao Templo das Terras de Compostela. Ao largo da súa historia, a música leva sonando no seu interior, pero nesta ocasión será dunha forma distinta. O programa compónse de 14 pezas de distintas épocas e estilos. O coro músico En mis manos acompañará a escolaría e a orquesta para o fin traducido a lingua de signos. Se está haciendo en este momento. Son 4 las intervenciones que se van a grabar, que se van a reservar para este principio de silencio que he enunciado antes. Por eso digo que en algún momento a música cesará e o coro, música en mis palabras, seguirá a súa interpretación. Así es, personas ointes poderemos sentir o silencio e a emoción da música de forma similar a como unha persoa sorda o percibe. Esperamos que disfruten deste concerto, co que pretendemos propiciar a inclusión por medio da cultura, a mocidade e as distintas maneiras de vivir e de sentir a música. Moitas gracias e que disfruten da